Cita gastronómica en Sanxenxo a partir deste venres. Ata o día 7 de xuño volve o municipio Sanxenxo Degusta Tapas. Trátase dunha proposta impulsada polo Concello que acada xa a súa 15ª edición e que non deixa de medrar. Este ano volve a aumentar o número de locais participantes, acadando os 26. Durante algo máis de 2 semanas, veciños e visitantes van a poder percorrer aos distintos locais para saborear as mellores tapas. O evento empeza o día 22 de maio e finaliza o 7 de xuño. Participan 26 locales con 37 tapas diferentes. Todas elas serven para poñer en valor o bo facer da gastronomía local. O certame divídese en dúas categorías, tapas tradicionais e creativas. Temos 2 bocados de mexillóns, facemos unha tapioca suflada, rellenámola con unha cremiña de mexillón escabechado e terminamos con brotes de girasol neste caso. E logo facemos unha concha con fariña de espelta, carbón activo, para simular a concha real do mexilón, e facemos unha emulsión de pimentón da vera. Unha zorza de mar que consta de langostino jumbo, ten unha maonesa feita de jalapeños, e ten caviar de limón. Es una tapa tradicional y consiste en una empanadilla de carrillera a baja temperatura sobre patata paja y una salsa búfalo. As tapas teñen un prezo único de 4 euros. As persoas poderán votar polas súas favoritas. Nos locales van a ter o que chamamos nos degusta tapas, donde ellos van a registrar, vale, cun sello, e teñen que ter como mínimo 5 sellos para participar pois no sorteo, tanto no sorteo dos premios e nas votacións. Optando a distintos premios. Os premios van a ser noites de hotel, tamén bonos de spa e, como non, tamén un viaxe pola ría en un barco velero. Tamén os que consigan facer todo o circuito entrarán nun sorteo para poder comer ou cenar 2 persoas en calquera destes restaurantes. Ademais, este ano, Sanxenxo Degusta Tapas trae unha novidade. Vaise premiar as mellores tapas das dúas modalidades con 300, 200 e 100 euros para mercar produtos de proximidade nas prazas de abastos de Sanxenxo e Portonovo.